Agora que a saída de Dragon Ball e Sparkling Zero están a ter moita popularidade polo YouTube os vídeos dos seus What If. Os What If, por se non o sabedes, son, como indica o seu nome, historias alternativas se algún feito da historia canónica non sucedese como tal. Estes comezaron sendo obras de fans, mas vendo o seu éxito rapidamente os traballaron tamén as propias franquías. Voltando ao novo xogo de Dragon Ball, este basease no teu rendemento nos combates e nunha serie de decisións. Mais sabes que xa se lanzara en 2005 un xogo con moitísimas historias What If de Dragon Ball? Hoxe vamos falar sobre Dragon Ball Super Sonic Warriors 2. Dragon Ball Super Sonic Warriors 2 foi un dos videoxogos de Dragon Ball que marcou a miña infancia. Contaba con varios modos, como pode ser o combate local, combate por conexión de Nintendo DS, o modo arcade, que supón un verdadeiro reto, ou o modo historia, do que vimos falar hoxe, mas non adiantemos acontecementos. Estes días estiven rexojando o xogo completo para ver se a estima que lle tiña de crianza estaba fundamentada e... Sí que é verdade que o xogo a día de hoxe vese bastante desactualizado, xa en sí parece máis un xogo de Game Boy Advance e non descarto que o quixesen sacar para esa consola, pois o primeiro desta entrega é da mesma. Non obstante, o xogo é moi bo noutros aspectos. De feito, fumirar as críticas da xente eran todas dispares, vaya. O xogo lle tes moito cariño ou non che acaba de entrar. Un dos motivos polos que máis lle gusta a xente é o modo historia, onde se introduce un sinfín de what if de todo o roster de personaxes. Tampouco vos vou enganar, tranquilamente o 70% consisten en que Broly ou Cooler saen nun momento da historia no que non deberían, mas aí van algúns dos meus favoritos. Neste What If, Piccolo entra escondrixo de Babidi con Goku, Vegeta, Kaioshin e Gohan, o non ser petrificado por Dabra. Buu desperta e sai pelexar contra Gohan como na serie, mas claramente o monstro derrota sen ningún tipo de dificultade, e cando vai recibir Gohan o golpe definitivo, Piccolo salvo, emulando o que pasou na saga Saiyan, quedando débil e sendo apresado así polo feitizo de Babidi. Por algún motivo, Gohan consegue gañarlle o seu mestre ao monstro ao mesmo tempo, polo que o Namekian vese obrigado a marchar. No seguinte capítulo do What If vemos a Piccolo dominando a Buu, conseguindo así absorbelo. Anuncia por televisión como seu pai que quer conquistar o mundo e revive a Cell e a Freezer para telos de lacaios. O seu encontro para evitar isto acoden Gohan, Vegeta e Dende, e conseguen paralos, polo que todo volve á normalidade. Un día, mentres estaban a treinar Krillin, Yamcha, Tenshinhan e Trunks, aparecen na Terra as forzas Ginyu, co obxectivo de apañar as bolas do dragón e traer a Freezer de volta á vida. Porén, estes escapan pola diferenza de poder con respecto ao fillo de Bulma e Vegeta. Uns días máis tarde, as forzas Ginyu collen de sorpresa a Krillin, Yamcha, Tenshinhan, Chaos e Yajirobe treinando, polo que deciden atacar. Os guerreiros da Terra comprenden que eles teñen que ser fortes para non depender dos Saiyans e defender o seu planeta. É así como sacan a motivación para vencer as forzas especiais de Freezer dun ataque combinado. Nesta historia temos que facerlle un perfecto aos androides con Vegeta, creando así un que pasaría se Vegeta chega a destruir os androides. Pouco despois vemos aterrar de volta a Trunks do futuro con cara de terror intentando matar o seu pai, mas o príncipe resulta gañador. Mais tarde descubrimos que este Trunks ven dun futuro no que Vegeta entrou nunha serie infinita de novos desafíos por ser o máis poderoso e arrasando con toda a Terra. Trunks aparece máis unha vez para acabar co seu pai. Aquí Goku aparece, e o príncipe quería a súa batalla persoal contra o cachalote. Bulma chega a escuitar este estrondo para ver a batalla, é cando está a punto de ser alcanzada por un ataque que Vegeta interfire, demostrándolle así o seu fillo, quen descobre que Vegeta é o seu pai nese mesmo momento que non ten tan mal corazón como pensaba. Este é algo semellante anterior. Aquí Vegeta non deixaría a Cell absorber a número de Soito matando na súa segunda forma, o que sería coherente, vaya. A grande diferenza co anterior é que aquí caería en confiarse e pensar que el vai ser sempre o máis poderoso do universo, deixando de treinar até a saga de Buu, onde xa non poderían en transformarse en Super Saiyan. Goku e Gohan, que seguiron treinando, rin del por isto mesmo, o que facería o príncipe voltar ao seu estrito treinamento creando unha rivalidade xa como a que vemos en Super. Durante o primeiro combate de Gotenks e Buu, a fusón gañaría por un amplo marxe. Cando estaba disposto a matalo, Mr. Satan defende o seu amigo, polo que Goten e Trunks se aceptan deixalo con vida e incluso se fan amigos e van visitar o monstro cada semana. Un día Vegeta persegue sen que se dean conta, vendo así que o monstro continúa vivo e quer matalo. Gotenks sai na súa defensa, e ver os seus amigos sufrir, Buu entra en cólera, despertando o Buu malvado, que acaba sendo derrotado entre Gotenks, Vegeta e Buu. O ver que pode ser un lastre para a humanidade, este aprendelle esos rapaces unha técnica para que o encerren para sempre. Na verdade é que esta historia é bastante triste para como comezou. Non entendín moi ben esta dirección do final, sabendo que, como na serie original, Buu podería ser bo e quedar con Satán.
Se o faz moi mal no combate contra Goku en Namek, Ginyu leva unha malleira e non poderá realizar a mudanza de corpos con Goku. Mais isto levaría a que recupere a consciencia durante o combate de Goku e Freezer, viaxando a Terra para resucitar os seus amigos. Comeza aquí a infiltración do Capitán, que ten que arrebatarlle as bolas a seres máis poderosos que el sen sequer poder usar os ataques especiais, pois son os seus aliados, chegando no final a resucitalos a eles e a Freezer para conquistar o universo inteiro. Neste universo, Androide 20 rouba a enerxía a Gohan e non a Piccolo, o que causa que nen o mesmísimo Vegeta Super Saiyan poda con el. Isto causa que o chegar ao laboratorio poda someterse a ningún tipo de problemas a androides. Tras erradicar a todos os guerreiros Z aparece Cell, e Gero deixa absorber a 17 e 18 para chegar á súa forma perfecta. Porén, co pasar do tempo, Gero dase conta de que a súa creación podería ser máis poderoso incluso que el, o que fai que o meta nunha máquina do tempo que o deixará atrapado nun futuro distante. Aquí Cell gaña por moito a Goku, matando cun golpe fulminante que tamén leva por diante o resto de guerreiros Z. Tras un timelapse, vemos que Cell está no espazo na busca de retos. E aquí convoca o Babidi para loitar contra Freezer e despertar a Buu. Ao aparecer o monstro, os dous primeiros viláns destrúeno. O Bi-Android aquí comprende que é o ser máis poderoso do universo, inducíndose nun profundo letargo até que nace un reto a súa altura. Neste What If, Cooler conseguiría matar a Goku e Vegeta, apañando así as bolas do dragón para revivir o seu exército. Menos o seu irmán, se callar por medo que o traizoe, como pasa noutra historia alternativa. Eventualmente aparecen os androides, mas son masacrados polo Demo do Frío e entregados a Big Getty Star, o seu planeta computador, vaya. Cell sae a escena máis tarde, e é facilmente derrotado, mas o estar en os datos de 17 e 18 no planeta pode acadar a súa forma perfecta, sendo imposible de rexentar para Cooler en solitario, pedindolle axuda ás forzas Ginyu, Sarbon e Dodoria. A condición que poñen as forzas especiais é que todos fajan unha pose con eles, o que Cooler misteriosamente accede. Aquí Broly tardaría demais en vencer os guerreiros, facendo que reciba o impacto do cometa e acaba conxelado na Terra. É aí cando encontra Mr. Satan, en estado amnésico, establecen unha relación parecida a que ten o campeón con Monstro Buu. Desahuito aparece para cobrar as débedas do torneo, o que desencadea a ira do Super Saiyan lendario, mas este consegue calmar santas palabras do seu novo amigo, algo que acontece outra vez cando Mr. Satan o leva un torneo para gañar con el, vendo aí a Goku e entrando en cólera. É bastante curioso como esta trama se parece a do filme máis recente de Broly. Se callar tomaron algunha inspiración de aí. Agora, contame ti, que historia che chamou máis a atención? Xogaras xa este xogo? Nun futuro verémonos aquí para falar das historias de Sparkling Zero. Eu despídome polo momento.